Ben. Mima, pois non contábamos con tanta xente, iso que avisaron de que non había pinchos, eh? Sempre se xunta xente para comer, mas hoxe parece que para escoitar falarmos do galego da gastronomía. Ben, pois nada, antes de outra cousa, boa tarde a todos, grazas por estardes aquí, especialmente a Cotenol por nos convidar e contar hoxe aquí con Bolboretas no Bandullo. Ben, antes de nos iniciar e falar un pouco do proxecto e de vos abrir tamén un pouco o apetito con algunha imaxe que por aí temos, pois nada, daremos algunhas pinceladas. Ben, antes de iniciarmos Bolboretas no Bandullo, reflexionamos un pouco sobre que é o día a día. Estamos en contacto coa rede, día sí, día tamén. Mesmo levamos pegada ao peto, non a todas horas. Nese mundo de comunicación e de internet chama a atención o fenómeno blog, caderno digital. Pois este está cada vez máis presente. Segundo datos, parece que cadra un blog por cada 25 persoas no Estado español. Chama ainda máis a atención que na Galiza, casualmente, non haxa moitos máis de 100 en lingua galega con uso frecuente. Xa se reparamos na gastronomía, que é o que a nos máis nos interesa, apenas nos encontramos con 2 ou 3. Ben, pensando eso, cantos blogs había, canta internet utilizamos todos os días, aquí algo falla, non? Entón, dá para pensarmos, acaso o galego non é lingua digital? Non é lingua para a cociña? Non é lingua para saborearmos? Ben, todos sabemos a resposta, non? Mas convén irmos realizando algunha achega. Mas do galego sí que se tira proveito. Por exemplo, para poñerlle nome a moitos bares e restaurantes, como podedes ver na imaxe, estes son inventados por nós, mas se paseades por calquera rúa, seguro que os podedes ver, como por exemplo o Enxebre ou a Baiuca do Moncho. Tamén se utiliza moito o galego para poñerlle o nome a moitos cadernos digitais de gastronomía que teñen moita relevancia. Mas, despois que pasa cando entran nas páxinas deses restaurantes ou neses blogs, que está todo en castelán? Iso é o que nos coñecemos como galego postureo. É dicir, utilizar o galego para chamarmos a atención, mas despois esquecémonos del. Tamén é moi relevante pensar, hoxendía na Galiza temos 13 restaurantes con estrela Michelin. E cotillándolle un pouco as páxinas web e as cartas, nen a metade estaban en galego. Non sabemos se cando entras ali nos non tivemos a sorte de ir a ningún, se ali che van falar en galego ou non. Ben, ainda pensándomos na fachenda, da que todos teredes 1000 e 1 exemplos, non? Na fachenda dos nosos produtos. Claro, todos falamos do queixo do país. Queixo do país, enchamos ben o peito para falar ben, do viño galego, do ribeiro e demais. Ben, mas curiosamente, eses produtos do país moitas veces non van acompañados da lingua. Poñamos no etiquetado, na difusión. Ben, o mellor exemplo tal vez sexan as exaltacións gastronómicas, as festas, non, que cada vez hai máis polo país e que dan para casos ben exemplificantes. Temos aquí 2 casos, como é a festa do pulpo do Carballiño, festa da merluza de Celeiro. Ben, claro, totalmente castelanizada. Non vai a ser, non lle poñamos festa do polvo do Carballiño ou festa da pescada de Celeiro, non vai a ser que entren en colapso os comensais e teñan que quedar na casa e non poder desfrutar. Mesmo se pensamos nun produto como é a crepe francesa, esta cada vez está máis presente tamén en diversas festas populares, gastronómicas, medievais, agora que cada vez hai máis, sustituindo casualmente a nosa sobremesa máis tradicional, non? A filloa. Mas hai 2 anos estivemos nunha festa nas Pontes, preguntamos a tendeira por que crepe e non filloa. Ela contestou-nos que era porque a crepe levaba un chisco de sal, mas na nosa casa, cando facemos os freixós, que como nos lle chamamos as filloas, tamén lle botamos un chisco de sal. Ben, realmente a diferenza debe ser no nome, debe lle soar un pouco máis chic crepe que filloa. Estamos con tópicos de hai 100 anos, mas creemos que seguen por aí. E seguindo-mos co léxico, pensamos que hai un déficit no ámbito, por exemplo, da gastronomía. Os ingredientes e os alimentos utilizámonos todos os días, porque é un vicio que temos ese de comer. Utilizamos o léxico moi castelanizado. Vamos facer unha proba. Non é un exame, tranquilos. Vou vos decir unhos nomes dunha serie de alimentos e se os coñecedes, levantades a man. Se non, podedelas guardar nos petos que xa sabemos que vai frío. Sabedes que, por exemplo, a alfábega?
Hermanos arriba, ten que haber alguna por lo menos. Sí, alguna hay. Alfábega es una especie verde que se utiliza mucho en la comida italiana, por ejemplo, para pasta o para pizza. ¿Y sabéis qué es o poexo? Hay allí una arriscada, sí, que levantó allí... la mano. Vivid eso al límite. O poexo es una infusión con sabor a menta que pedimos en estos días como de hoy, que va ahí muy frío. ¿Y sabéis qué es una manga? A pasteleira no, a de comer. Ah, estos comen a pasteleira y comen todo. Sí, vin un amán por ahí. A una manga es un froito doce fresco que comemos no verán, que ven dos países tropicais. Entonces, a raíz de esto, tenemos que hacer una reflexión. Poco a poco, irmos incorporando los nombres reales en galego dos productos. Bien, e ainda poniéndonos muy farrucos, llamándole las cosas por su nombre, collemos e íbamos a hacer una prueba. Nos fijamos la cuando viñamos de camino. No, pensamos en un producto bien identitario de Galicia, o caldo galego. No, bien, probamos, si queréis, si tenéis un móvil no peto, también si vivís al límite con un móvil no peto, ponéis Google, a biblioteca de referencia, y probáis caldo galego. A mí lo que me aparece es, quizá quiso decir caldo gallego. O ver resultados de caldo gallego. No habemos saber tampoco qué queremos comer. Bien, ainda así, o que allí aparece, o sea, como for, no va a ser receitas de caldo galego en galego, sino receitas de caldo gallego en castelán. ¿Sabes? Incluso o noso alimento, un dos nuestros alimentos más identitarios. Vale, avanzándonos un poco más con nuestro tema. Tenemos que hablar de la importancia de los blogs o de los cadernos digitales para poder conservarmos las recetas, sobre todo en galego. Antiguamente, las recetas en galego pasábanse de generación en generación a través de oralidad, que, como ya dije antes, era siempre en galego. Pero hoy en día, cuando intentamos buscar esas recetas, normalmente están en repositorios en castelán. Muy pocos casos hay no que estén en galego. E iso é algo que nos ten que facer reflexionar. Desde que tens un blog e que nos escribes as receitas, polo menos tens a seguridade de que esas receitas van quedar aí para o tempo. Ben, ben, e debemos pensar aínda tamén no grandísimo valor normalizador da gastronomía, pois esta é capaz de tirar día a día de moi diversos tipos de lectores, de milleiros. Temos as mellores probas de éxito ollándomos os rankings de venda das librerías galegas, que están normalmente nos postos máis altos, os libros de cociña, con especial atención aos de Larpeiros. Non, precisamente o programa Larpeiros é a mellor mostra de éxito da gastronomía, pois ano tras ano ven estando como líder da audiencia na televisión de Galicia, con gastronomía en galego. Algo simple, mas que ven conquistando todo tipo de audiencia. Non? Daí o éxito dos blogs gastronómicos, da boa aceptación que sempre tivo Bolboretas no Bandullo, que nos permite semanalmente publicar varias receitas de diversa índole. Mas non só publicamos receitas, sino tamén temos artigos, entrevistas de diferentes temas. Vale, e despois, considerándonos a gastronomía, unha vez máis, un valor cultural que queremos reivindicar, convén, entón, tecer fíos con outros campos, non? Entón, tecemos fíos coa música, co teatro, co cinema, especialmente coa literatura. Isto é o que vimos facendo, pois, en Bolboreteando con. Entrevistamos a diversas figuras que consideramos relevantes da nosa cultura, e, além da entrevista, eles ou eles deixannos unha receita. Ben, iso é o que viñamos facendo con Merchi Rodal, con Nel Vidal, Leandro Lamas, Vero Boquete e demais figuras. Para a semana tamén teremos un persoeiro importante, non sei se vos soa, Feijó. Feijó o bo, Pedro Feijó, novelista, tranquilidade. Ben, e ademais a propia gastronomía permite tecer homenaxes gastroliterarias. Foi o que fixemos tamén arredor da figura de Manuel María no pasado mes de maio, por as letras galegas, e recentemente tamén arredor de Escarlatina, a cociñeira defunta de Ledicia Costas. Vale, xa falamos de que temos que galeguizar os nosos produtos e as nosas receitas, mas tamén é importante para unha lingua poder traer receitas de outros países e de outras culturas á nosa lingua. Por exemplo, como podedes ver na imaxe, temos receitas de diferentes países. Por exemplo, o ratatouille, en honra a Escarlatina, que é de Francia, os guppy pies, que son típicos dos Estados Unidos,
a torta de Ferrero, os grissini, a pizza de Italia, a torta Sacher, que é de Austria. Eso é unha boa forma de ir normalizando a nosa lingua. Ben, e debemos pensar tamén nas cada vez máis presentes alimentacións alternativas, non? Veganismo, dietas sen gluten, macrobióticas, ben. Véñense enchendo a rede cada vez máis de receitas para persoas que consumen estes produtos, non? E aí si temos un baleiro enorme canto ao galego. Vale, entón, nos pensamos nunha persoa vegana, por exemplo, galego falante, que por que non pode ela consumir receita vegana no seu propio idioma, non? Entón é importante tamén ir facendo achegas en todos estes campos, ir poñendo pequenos graos. E xa, para ir rematando coa nosa exposición, como adiantaba David, vivimos pegados aos móviles, ás redes sociais. Temos o móvil ateigado de fotos, sexan de cociña ou non. E non hai nada máis fermoso que poder acompañar unha foto cun pequeno texto en galego, ou polo menos esa é a nosa opinión. E así, é unha forma de resaltarmos a nosa lingua, que é moito máis importante do que podemos pensar nun primeiro momento. Ben, e xa para agora si rematar, despois de varios de vós, dos seguidores e seguidoras de Bolboretas no Bandullo... Non sei onde está Nel, mas vai por el. Si, vai por ti, Nel. Despois de moito nos insistir diversas persoas, aí si notarmos un baleiro case completo, sobre todo no ámbito da gastronomía, decidimos facer unha nova achega como que aquí vedes. Adiante vídeo. Como vedes, algo andamos amasando. Coa entrada 2017, Bolboretas no Bandullo chega por fin a YouTube. Agardámosvos. Ben, moitas grazas. Moitísimas grazas.